Moitas gracias, señor presidente, señoras diputadas e señores diputados. Señora Paz, vostedes levan persistindo durante toda a legislatura nun modelo que dicen vostedes que é fracasado, además vostede dixo que estaba, ademais, desmantelado, non? Pero despois, é certo que vostede, cando lle falamos do ano 2006, enfadas. E hoxe non lle vamos a falar do ano 2006. Non lle vamos a falar do ano 2006. Vamos a falar da legislatura do bipartito. De toda a legislatura do bipartito. Non lle vamos a falar do ano 2006. E a verdade é que aprobar a súa emenda, suporía recuperar esa filosofía que tuvo o bipartito en política de incendios. A emenda que hoxe vostede presenta sería volver, se non quere vostede ao 2006, ao 2006, 2007, 2008, sería volver aí. E, polo cual, suporía retroceder, e nós entendemos que iso foi así. Pero vostedes, a verdade, nesta legislatura non levan demostrado que lles interesara nada solucionar nada de incendios. O que lles interesou foi o debate político. Porque é certo que durante esta legislatura non foron vostedes capaces de traer un debate serio sobre incendios a este Parlamento. E nós lles dixemos varias veces que estábamos dispostos a valorar as medidas de mellora que puideran propoñerse. E máis, dixemos que estábamos dispostos de buscar xuntos fórmulas para que sexa máis fácil a colaboración e implicación de todos na loita contra o lume. E trouxemos unha iniciativa a este Parlamento para eso. E sabe que votou o Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e AGE en contra. En contra. E, ademais, vostede dixo unha cousa aquí que non podemos estar de acordo. Porque vostede dixo que as brigadas de investigación de incendios non existían. Mire, un medio de comunicación, O Mundo, no mes de xaneiro fixo un reportaxe sobre eses profesionais e o seu traballo. Pero mire, o Pladiga 2016, na página 103, aquí a recolle. Deixo yo, señor presidente, para que lo pase, porque probablemente non leron o Pladiga. Pero a evolución dos incendios, mire, os datos nos inventa o Partido Popular, nos inventa o Goberno de Galicia, os datos son datos. E nos últimos 10 anos o número de incendios reduceuse nun 60%. 6 de cada 10 lumes son historia antes de que superen unha hectárea. Nos 4 últimos anos, 2012 e 2015, estes son datos. A media de número de incendios redúcese un 53,84%. Menor deses 4 anos que tuveron, 3 anos e medio que tuveron vostedes. Pero a media en superficie queimada redúcese un 71%. Un 70,85%. Comparando, xa dixen que non lle iba a falar do 2006. Voulle falar de toda a legislatura. Estes son datos. Pero é que máis? Hai un modelo con máis medios que nunca. Ese modelo que vostedes dicen que está desmantelado, hoxe é un modelo que ten máis medios que nunca. Cubreuse o 100% das plazas vacantes, se existe un mando único sobre a lei e sobre o terreno. Iso que dicen vostedes. E temos, ademais, un modelo con máis medios que nunca. Máis personal, convocáronse 188 novas plazas, máis medios, 16 helicópteros, 2 máis do Ministerio, 2 avións anfibios e 2 de carga en terra, 32 brigadas helitransportadas, e vostedes insisten constantemente que non hai prevención. Bueno, é certo que se non se quere ver, pois non hai prevención. Pero é verdade que temos un dispositivo de prevención e extinción, desde logo, o máis potente de España. E sería imposible obter os resultados que temos, porque, miren vostedes, hai 10 anos estábamos entre 10 e 12.000 incendios ao ano. E hoxe estamos nun teito de 4.000. Esa é a realidade. E solo no ano 2015, a Xunta investiu 22 millóns para realización e actuacións preventivas nos montes. E actuouse
en máis de 45.400 hectáreas. Estes son datos. Vostedes salen á tribuna do Parlamento, non lles gusta, parecenos ben que nos guste. A nós tampouco nos gustou o modelo de vostedes. Por eso nós non queremos retroceder nin ao ano 2006, 2007 e 2008. Pero os datos demostran que, cando menos, as cousas estánse facendo moito mellor. Se reducimos o número de lumes de 10, 12.000 a 4.000, se reducimos o número de hectáreas nun 70%, e se reducimos os lumes nun 60%, cando menos, mellor que a vostedes o estamos a facer. Non quere dicir que teña todo feito, nin queremos aquí tampouco ser triunfalistas, porque no tema do lume non hai, nin está todo feito, nin hai que ser triunfalismo. Pero se me permite, señor presidente, xa que estamos no último pleno, simplemente unha posición que lle quería dicir que co lume hai que ter cuidado. Falo en términos políticos, porque co lume podese queimar algún, e creo que algún de vostedes ao mellor se queimou nesta legislatura. Nada máis. Gracias, señor Braseiro. Grupo autor da moción, señora Paz.